Boa tarde a todas e todos. Vou, en primeiro lugar, a facer unha pequena introdución, plantexar uns antecedentes sobre que imos facer, por que o imos facer, dentro do que é a actividade dos LUNS do Ateneo de Santiago, de participar aos tertulianos asociados e máis ao público en xeral da cidade de Santiago, cal é a razón de traer cada un dos conferenciantes e os temas que se tratan na mesma. E, en primeiro lugar, temos unha razón que chamase Alejandro Rodríguez Cadarso, hoxe para tratar aquí durante os próximos minutos ata unha hora e media, que é o máximo que nos deixan utilizar esta sala, pero xa hai unha dúcia de anos, para ser exactos, a nosa universidade dedicou o ano 2008 a figura de Alejandro Rodríguez Cadarso, precisamente coincidindo co 75 cabodano do seu falecemento nun accidente de tráfico no exercizo do seu traballo como reitor da universidade. Unha exposición no Salón de Fonseca, un libro coordinado polo profesor Manuel Bermejo Patiño, un retrato de Quintana Martelo, de Alejandro Rodríguez Cadarso como reitor da universidade, situado hoxe en día na Galería de Reitores do claustro superior do Pazo de San Xerome. Foron algúns dos fitos máis relevantes dese ano 2008 no que se conmemoraron ese tempo dunha persoa, Alejandro Rodríguez Cadarso, que foi quen de trabar a vida académica e a cidadán, abrindo a universidade a súa contorna e a modernidade, a través de feitos tales como o proxecto da residencia universitaria, xérmolo de que hoxe coñecemos como Campus Vida, achegando recursos financeiros en cantidades descoñecidas ata aquel momento para poder dotar a universidade de laboratorios, de ciencias, de medicina, de farmacia, comprometido socialmente, participando naquel momento inicial da Segunda República, dunhos tempos novos, como candidato ás primeiras eleccións do ano das Cortes Constituíntes no ano 1931, xunto co seu compañeiro e amigo Roberto Novoa Santos, no marco da Federación Republicana, ambos os dous da man da Orga de Santiago Casares Quiroga, que foi o que apedriñou a súa presentación, non sin certa polémica a nivel de partido local sobre a conveniencia ou non de que eles foran os candidatos, pero que despois revalidou, 2 anos despois, revalidou a súa candidatura e mesmo a súa elección como diputado, conseguindo ademais 22.000 votos máis que na primeira elección. E, polo tanto, un home que claramente fixo o traballo ben en Madrid, achegando recursos para a nosa universidade, e moitos, pero ao mesmo tempo tamén gañándose a cidade de Santiago, porque a maioría dos votos da provincia da Coruña, que aportou claramente
Alejandro Rodríguez Cadarso foron dos compostelanos e, polo tanto, a súa chega nese sentido. É dicir, por que hoxe? Por que agora facemos isto? Bueno, pois a sección Compostela do Ateneo de Santiago decide renovar o espírito de entón e de hace 12 anos. Desta traer de novo a mente das persoas, dos cidadáns e cidadás de Santiago, as persoas desa figura, esa polifacética personalidade, e para elo o facemos da man dun dos máis recoñecidos cidadáns de Santiago, o profesor Darío Villanueva, bo coñecedor do profesor do traballo, da personalidade do catedrático, do reitor, do catedrático de anatomía, do reitor da universidade, ao escribir precisamente un capítulo do libro que referenciei anteriormente. E, polo tanto, unha persoa que xa traballou o tema e, polo tanto, que non é unha cuestión puramente casual que os invitáramos a estar aquí connosco. Moito se pode decir de Darío Villanueva, mas vou recibirme aos respectos máis destacados por unha parte e por outra de unha escolla dos moitos que podíamos decir. Veciño de Santiago dende hai moitos anos, aínda que pertencente a ese grupo de poder que hai 30 ou 40 anos gobernaba Galicia en todos os ámbitos, o goberno civil, o goberno eclesiástico e o goberno académico. Catedrático de Teoría da Literatura e Literatura Comparada, decano da Facultade de Filoloxía, perdón, señor vicerreitor, perdón por o lapsus, reitor da nosa universidade. 14 veces recoñecido como doutor honoris causa en universidades de Europa, de Estados Unidos, de Latinoamérica, de Asia e de España. E, por certo, hai uns días que foi nomeado doutor honoris causa por a Universidade Nacional a Distancia, a UNED, o 23 ou 24 de xaneiro pasado. Por lo tanto, non hai moito máis de unha semana que foi a 14ª vez que recibiu o doutorado honoris causa dunha universidade. Secretario primeiro, director despois da Real Academia Española, foi tamén membro do Consejo de Estado de España, muchísimas publicacións de congresos, comunicacións a congresos, de conferencias invitadas, publicadas nas mellores revistas do mundo. Pero vou recibirme simplemente a dous. Unha porque foi a primeira, cando menos que a mí me conste, no ano 1973, que foi el Jarama de Sánchez Ferlosio, e outra porque ten moito que ver con Galicia, que foron as obras completas de dona Emilia Pardo Bazán, ni máis ni menos. Coñecendo o traballo de doña Emilia, aínda me parecen poucos, 10 volumes, pero foron 10 volumes que escribiron e compilaron entre 1999 e 2005 o profesor Darío Villanueva e máis o noso compañeiro tertuliano, o profesor José Manuel González Serrano. Moitas das obras, cando menos un número de obras
publicadas por él, traducidas a outros idiomas, ao inglés, ao árabe, e, polo tanto, unha persoa que ten percorrido varias veces os distintos lugares que conforman o noso planeta e capazos de traernos a figura de Rodríguez Cadarso a todos os cidadáns aquí presentes e, ao mesmo tempo, facelo dun xeito que aproveitemos todos a súa presencia para o mesmo. Ten a palabra. Moitas grazas a Juan Casares por esta presentación e moitas grazas ao Ateneo por darme unha vez máis, non é a primeira vez que podo dirixirme a este público tan selecto desde a tribuna do Ateneo de Compostela. Grazas, polo tanto, presentador, e grazas á organización do Ateneo. O 15 de decembro de 1933 falecía en Lubián, en accidente, nas extremas entre Ourense e Zamora, o reitor da Universidade, Alejandro Rodríguez Cadarso, que viaxaba a Madrid para intervir nas sesións das Cortes da República na súa calidade de deputado e pronunciar unha conferencia científica. Moi fondo foi entón o pesar que semellante destino tráxico, cando tanto podía agardarse dunha personalidade rexa, amable e creativa como a do reitor. Como proba deste sentimento, temos o testemunho de quen era naqueles primeiros anos 30 un activo universitario compostelán, Domingo García Sabel. Lembrando a súa figura 20 anos máis tarde, co gallo do Día de Galicia de 1954, escribía Domingo García Sabel en Lar, a revista do Hospital Galego de Bos Aires, o seguinte: se nos fue en plena madurez, todo estaba hecho y todo estaba por hacer. Por encima de su obra y de su escuela, valiosa escuela, dejó huella y recuerdo, fiel a una ley de Galicia, la de los inacabados. Se Vicente Risco cuñou naquel mesmo ano 1933 o rubro de nós, os inadaptados, García Sabel subliña a si mesmo a existencia doutra xeira de persoeiros galegos os que unha morte prematura non deixou alentar para ben do país, do que a propia Rosalía ven a representar un dos exemplos máis senlleiros. Naquel infausto mes de decembro de 1933 morrera tamén, aos 48 anos, Roberto Novoa Santos, unha das eminencias científicas e intelectuais xurdida ao abeiro da nosa Facultade de Medicina. Ben sei que non ten sentido teimar na historia que podería ter sido, mas non podemos deixar de pensar o que aínda tiñan por facer figuras como Novoa Santos e Rodríguez Cadarso. O primeiro, no eido científico, traballando desde a Universidade de Madrid, a que se trasladara en 1929, despois de prestar 16 anos de servizo á Universidade Compostelán, na que se licenciara, na mesma época na que o futuro reitor Cadarso comezaba tamén a súa carreira profesoral. O vencellamento entre os dous chega ao feito de que Novoa Santos xa trasladado forme parte do Comité Pro Residencia que don Alejandro constitúe en 1931. Cadarso, pola súa parte, sen minimizar as súas achegas á ciencia anatómica na que obtivera xa amplo recoñecemento internacional, tiña por diante unha manchea de proxectos abertos a prol de crear unha universidade á altura dos tempos, e a súa dimensión política, que non era fronte á científica e á académica a máis sustantiva da súa personalidade, prometía a si mesmo moito. Mais é inevitável pensar nunha mediación terrível que axiña se proxectaría sobre el como o fixo
sobre os seus compañeiros de xeración que os sobreviviron e o resto de galegos e de españois a partir de xullo de 1936. A Guerra Civil e as súas previsibles secuelas de exilio exterior ou preterición interior, por non falar de destinos máis cruéis. Ricardo Gurriarán deu boa conta de todo isto no seu libro espléndido de 2006, e para falar de Cadalso como fago con ustedes, tiven tamén presentes aportacións de Xosé Agrelo Hermo, de Antón Capelán Rei e de Isaura Varela, entre outros. A conmoción que a morte do reitor produciu tivo eco inmediato tanto nos medios estrictamente académicos como na sociedade galega en xeral e, así mesmo, en sede parlamentar, tal e como o recolle o diario do Congreso dos Diputados, onde o asunto foi abordado na sesión do 21 de decembro. Rodríguez Cadalso obtivera escano nas eleccións de Cortes Constituíntes en xuño do 31 pola candidatura da Organización Republicana Galega, integrada na Federación Republicana Galega, e ratificara a súa acta 2 anos despois, como dixo Juan Casares, como membro do novo Partido Republicano Galego liderado por Santiago Casares Quiroga. Na devandita sesión parlamentar, o presidente accidental comenzou lamentando a perda dunha personalidade destacada en la política e en la ciencia, como era a do reitor da, di o presidente, gloriosa Universidade de Santiago de Compostela, citando palabras do ministro de Instrucción Pública e Belas Artes, o señor Pareja Llévenes. O correligionario de Cadalso, Emilio González López, defíneo tamén como el valor máis destacado de nuestro país gallego, mentres que o dereitista Gil Casares se suma a este tributo póstumo rendido aquí a mi querido rector, en nome da minoría popular agraria. Tamén fala por ela Rodríguez de Viguri, cando afirma: el señor Rodríguez Cadalso ha tenido la fortuna de haber pasado por la política española con paso tan efímero que no ha podido desdibujar sus grandes condiciones de intelectual y de maestro. La obra realizada por él, unas veces acercando la Universidad Gallega a las universidades lusitanas y otra creando allí la residencia de estudiantes, que ha de ser un exponente de cuál es el valor actual de la universidad de aquella tierra, ha hecho del señor Rodríguez Cadalso una figura preeminente de mi país. Nado en 1887, comenzara os seus estudios universitarios na Facultade de Medicina en 1903, e xa en outubro de 1908 remataba o seu doutoramento na Universidade Central, a única que podía conferir daquela este título, cunha tese titulada Mastoiditis e trepanación. Incorpórase axiña como auxiliar de anatomía á súa alma mater para obter, en abril de 1916, a cátedra de Técnica Anatómica de la Universidade de Sevilla. Antes de que remate este ano de 1916, logra aquí, en Santiago, a cátedra vacante de Anatomía Descriptiva e Embrioloxía. É curioso, moitas veces se fala da endogamia universitaria, case sempre para mal, non sen razón, en algúns casos. Eu penso que a endogamia é como o colesterol, hai colesterol bo e colesterol malo, a endogamia tamén hai boa e mala, e tamén hai exogamia. A exogamia, por exemplo, de Rodríguez Cadalso, que gaña a cátedra en Sevilla e cando pode se ven a Santiago. Eso significa algo, non significa non querer salir, senón máis ben querer regresar, e querer regresar para facer algo. El comeza un traballo como catedrático instaurando reinstaurando unha xeira científica que viña do seu mestre, que tamén foi reitor, Francisco Romero Blanco, e que Cadalso proxectaría nos seus discípulos Gumersindo Sánchez Guisande, Barcia Goyanes, Fontán e Javier Jorge Echeverri. Este último, que chegaría tamén a rexir a Minerva Compostelá xa en pleno franquismo, entre 1960 e 1968, era o reitor cando eu ingresei na universidade, destacará
nun sentido escrito de lembranza para a revista Cultura Gallega, publicada na Habana días antes do comezo da Guerra Civil, as dúas meirandes facianas do seu mestre. Por unha parte, a presenza dos seus traballos de Echeverri nas revistas de maior prestigio dedicadas al estudio de los problemas morfológicos del cuerpo humano, como el Journal of Anatomy de Londres, Bulletins et Mémoires de la Société Anatomique de París, los archivos de anatomía y de histología de Estrasburgo, o Arquivo de Anatomía e Antropología de Lisboa. Complementariamente, Echeverri salienta do seu mestre, conductor de juventudes, la idea de la construcción de una residencia de estudiantes para o que o reitor de Echeverri recorrió como un apóstol Galicia de punta a punta en procura de recursos económicos para contribuir al logro de aquel sueño que hoy, transformado en realidad, se eleva en el centro de Santiago para recordar a las generaciones futuras lo que puede la buena voluntad al servicio de la ciencia. Esta idea alenta xa na mente de Cadarso na súa etapa anterior como vicerreitor, daquela só había un vicerreitor nos equipos, cando presidía a universidade o cirurxán Luís Blanco Rivero. Na fervenza política característica do período final da ditadura de Primo de Rivera, a contestación dos estudiantes da Federación Universitaria Escolar, a FUE, na que destacaban xa os nomes de Ricardo Carballo Calero, Luís Seoane ou Domingo García Sabel, reclamou que o ministro de Instrucción Pública e Belas Artes do goberno Berenguer, o antigo catedrático de Santiago Elías Tormo, acudise para forzar a dimisión do reitor e proceder ao nomeamento de Alejandro Rodríguez Cadarso. Este nomeamento desencadéase a partir dunha sonada reunión da Xunta de Goberno que se produce o 17 de marzo de 1930 con generalizada anuencia na comunidade universitaria, especialmente entre os alumnos, tal e como o pueblo gallego recolle o día seguinte na sección Escolarum, onde se describe unha manifestación estudiantil que acompañou o reitor in pectore, Cadarso, ata o seu domicilio. Tanto era así o prestixio e a pegada de Cadarso que coa proclamación da República o nomeamento é ratificado polas novas autoridades o 5 de maio de 1931. Pouco máis de 3 anos foi o tempo que Rodríguez Cadarso tivo para levar adiante unha tarefa inxente ao servizo da efectiva modernización da Universidade de Santiago de Compostela, que en parte a súa morte se non se frustrou por completo, sí que se ralentizou. Moito máis grave xa que logo sería a fenda da Guerra Civil e as súas consecuencias. Se ven o proxecto Estrela da renovación concebida por Cadarso, a residencia de estudiantes, que el non chegou a ver, será rematada, aínda que parcialmente, nesta etapa, e incluso, como xa foi comentado, un discípulo directo de Cadarso, Ángel Jorge Echeverri, chegará a ocupar a cadeira reitoral. Mais os anos 50 e 60 da posguerra e a ideoloxía do réxime nacido do 36 non eran escenarios propicios para o cumprimento cabal do soño modernizador de Alejandro Rodríguez Cadarso, que tiña os seus alicerces filosóficos na institución libre de enseñanza. Aínda que Cadarso non era, en puridade, un institucionista oficial, si o era ideolóxicamente, e co seu proxecto da residencia de estudantes, que tanto debe, como tal proxecto, o espírito da institución, non facía máis que prolongar o decisivo vencellamento que a Universidade de Santiago de Compostela tivo nos feitos históricos, a chamada cuestión universitaria, que deron lugar á creación en 1876 da Institución Libre da Enseñanza. Como ben se recordará, o atentado contra a liberdade de cátedra representado en 1875 polo decreto do ministro Manuel de Orobio Echagüe provocou unha reacción inmediata de 2 xoves discípulos de Giner de los Ríos que profesaban respectivamente as cátedras de Historia Natural e de Farmacia Químico-Orgánica na nosa alma mater. Augusto González Linares
e Laureano Calderón e Arana, que serán expulsados da universidade e internados no Castelo de San Antón, na Coruña. Pero o movimento iniciado en Compostela, en contra do decreto de Orobio, esténdese á Universidade de Madrid, onde outro político liberal e universitario galego, Eugenio Montero Ríos, catedrático de Dereito Canónico, renuncia á docencia diante das imposicións inaceptáveis de Orobio. Paradoxalmente, o reitor, o que lle toca afrontar a situación e asumir todas as contradiccións ás que lle obrigaba o seu cargo público, foi o ilustre químico don Antonio Casares, un precedente indubidável no que se refire á modernización científica da USC, que constitúe un dos episodios máis fermosos da súa historia ao longo do século XIX. Casares foi o meirande impulsor dos nosos gabinetes científicos, no que continúa o labor benemérito doutro dos nosos reitores modernizadores, don Juan José Viñas, que en 1845 viaxa a París comisionado polo claustro para mercar instrumental de física e química por importe de R$600 todo o remanente dos orzamentos universitarios. Don Antonio Casares promoveu a utilización pioneira en 1847 da anestesia con cloroformo no noso hospital e 4 anos despois ilumina o edificio da universidade cun arco voltaico como o de Foucault alimentado por unha xeira de baterías Bunsen. E recordo isto non porque o seu tataraneto me fixera unha presentación tan amable, senón porque é unha suma de feitos que deben de ser recordados. Non esquecemos semellantes achegas e tan egrexas figuras reitorais, pero a modernización da que falo a propósito de Rodríguez Cadarso comprende esta dimensión científica, mas vai moito máis alá, nunha liña que se identifica coas concepcións máis progresistas da universidade nos principios do século XX e que chega incluso ata nós. Os que fomos responsáveis universitarios na virada do século e do milenio tivemos moi en conta as directrices marcadas polo Documento de Política para el Cambio y el Desarrollo en la Educación Superior, publicado pola UNESCO en 1995, cando dirixía a Organización das Nacións Unidas para a Educación, a Ciencia e a Cultura, un antigo reitor de Granada, Federico Mayor Zaragoza. Propúñanse ali 3 obxectivos meirandes. En primeiro lugar, a calidade, ese principio tan universitario da excelencia que se refire xa que logo aos profesores e aos administradores, as instalacións e os planos de estudos, pero tamén os alumnos, pois en estudantes esforzados non pode darse calidade universitaria cabal. O segundo principio invocado era o da pertinencia, entendida como o acomodo da universidade ás demandas e expectativas da sociedade do seu entorno en cada momento concreto. E, finalmente, a internacionalización, para o que a UNESCO consideraba fundamental a creación de nexos e redes interuniversitarias e a mobilidade de estudantes, investigadores e profesores. Pois ben, cando eu digo Cadarso primeiro reitor moderno da USC, non fago máis que proxectar sobre o seu pensamento, a súa actuación e o seu liderado universitario estes 3 principios de UNESCO, formulados por un organismo internacional do máis alto rango 63 anos despois do pasamento de Cadarso. O proxecto da residencia de estudantes obedecía a este designio moderno de calidade en termos indiscutibles. En contra dos esforzos xa reseñados por facer da nosa unha institución científicamente moderna á altura do século XIX, en 1915, o éxito popular da novela de Alejandro Pérez Lujín fixo dunha típica pensión de estudantes composteláns coñecida como a Casa da Troia, emblema da universidade de provincias, folclórica e caricaturizada, que tanto contribuirá
a emborrollar a imaxe da USC. Mas algo había de certo na caricatura. Eu non estou en contra desta novela. Cando un viaxa por aí, en moitos lugares saben de nós por ela de maneira amable, non nos fan sair os cores, pero, francamente, o que ali hai é moito, non? Pois ben, algo había de certo na caricatura de Pérez Lujín. En 1924, o catedrático Ciriaco Pérez Bustamante, outra das figuras máis combativas a prol da modernización de Fonseca, denunciaba nas páxinas de El Pueblo Gallego o concepto peregrino que algúns tiñan da misión da universidade, descrita como un caserón frío e destartalado o que concorre de mala gana unha estudiantina bulideira. En xullo e setembro saen dos seus claustros novos licenciados, pero nin os estudantes se preocupaban pola actividade científica, nin os catedráticos pola vida escolar extrauniversitaria. E concluía dictaminando a burocratización oficinesca xeralizada e a carencia absoluta de fervor xenuinamente universitario. A idea que Cadarso tiña da urxente demanda de calidade universitaria nace como resposta a esta triste situación, non resposta a Pérez Lujín, senón resposta á situación. En este sentido, contrapónse o espírito, entre comillas, da Casa da Troia. Don Alejandro foi, segundo a unánime testemunha dos seus coetáneos, un orador brillante. Nesta actitude debúxao Maside para o boletín da Universidade, publicado na súa lembranza inmediatamente despois do seu pasamento. O estudante García Sabel o recordará en 1954 como dono dunha retórica sana que jamás foi cortina de humo encubridora de ignorancias, sino juego de luces e valiente brillo diamantino, púlpito e escabel de diáfanas verdades. Menos xeneroso, o seu sucesor na cadeira de Fonseca, reitor, Ricardo Montequi, falará de que el estilo oratorio de Cadarso, aún pecando de cierta ampulosidad muy del siglo XIX, era no obstante merecedor de la más alta estima y le conquistó en toda Galicia justa reputación de orador. Como tal, a maioría das súas intervencións públicas nunca foron escritas, senón improvisadas. E isto constitúe unha mágoa, pois é ben saído que na contenda a que de Cotío teñen que facer frente os reitores, a única artillería coa que contan é a do verbo, de xeito que a recopilación ou escolma dos discursos rectorais pode dar fe do pensamento director da actividade realizada. Moi pouco temos nesta orde en relación con Cadarso, que foi paradoxalmente un dos nosos reitores con máis e mellores ideas. Neste sentido, resulta impagável a modesta publicación do discurso que pronunciou o 28 de xullo de 1930 co gallo da reunión dos antigos alumnos na festa chamada Día da Universidade. Fala ali como obxectivo trascendente de la construcción del primer barrio de residencias de estudiantes, proyecto del ilustre arquitecto señor de la Fuente. O máis interesante para nós é a explicitación do sentido que ten, en termos de calidade universitaria, semellante programación urbanística. O reitor pretendía proporcionar aos estudantes o máximo nivel de calidade de vida, alejándoles de la vivienda típica, quizás a veces antihigiénica, xa por completo desbotável, aínda que pode ofrecer motivo de interés para a literatura de costumbres pintorescas. Aquí está o aguillón contra Pérez Lujín. Fala así de campos de deportes, bajo la más exquisita dirección técnica, de modernas bibliotecas, de claras e tranquilas salas de estudio, e dunha actividade de extensión cultural que incluíse conferencias, concertos, veladas literarias e teatrais, festas de sociedade e da convivencia con destacadas personalidades del arte e de la ciencia ali hospedadas temporalmente. O obxectivo final non sería outro que poñer os medios máis axeitados para facer dos graduados composteláns persoas formadas, sás, cultas e dignas.
É evidente o estímulo modélico que para semellante proxecto representou a residencia que Francisco Giner de los Ríos e Alberto Jiménez Fauz inauguraron para a Junta de Ampliación de Estudios contra o ano 1910 na rúa madrileña de Fortuny, residencia que 5 anos máis tarde sería trasladada ao seu enclave, un enclave que aínda pervive na colina de los Chopos. Segundo os historiadores nos ilustran, ese exemplo comeza a callar na nosa universidade contra o ano 1919, onde o asunto agroma no claustro e a prensa faise eco del. Non cabe dúbida, non obstante, de que Alejandro Rodríguez Cadarso convírteo nunha empresa súa a partir de mediados dos anos 20, cando no reitorado de Blanco Rivero, concretamente en 1928, se procede á adquisición dos terreos pertinentes. Porque tamén é certo que esta empresa universitaria ten unha non menos relevante pegada cidadá e urbanística, coincidente co impulso do primeiro ensanche de poboación que Santiago aborda cando o século XIX remata. Ese ensanche tivo unha primeira e efémera realización nos pabillóns da Exposición Regional Galega erixidos por volta de 1909 no chamado Agro do Mendo, que ía desde a Ferradura ata o Monte da Condesa. Anos despois, o correspondente padroado universitario encarga o proxecto constructivo e urbanístico da residencia de estudiantes a arquitectos municipais como Constantino Candeira Pérez e, nomeadamente, Genaro de la Fuente Álvarez. O labor deste último desenvólvese nun territorio arquitectónico de diálogo entre o historicismo ecléctico e o racionalismo. No mesmo 1931 dan comezo as obras do primeiro pabillón. Inicialmente o plan era de facer 5 pabillóns, solo se fixeron 3, que será rematado 10 anos despois xunto coa sede do Observatorio Astronómico, mediando en 1935 un proxecto definitivo do ambicioso conxunto que nunca chegaría a realizarse na súa totalidade logo da morte de Cadarso. A procura de calidade para a institución que rexía non se limitaba xa que logo a este proxecto estrela de Cadarso, senón que abrangue toda a súa actividade reitoral, con especial incidencia en aspectos relacionados co pulo, a investigación e a meirande excelencia docente. Así o fai notar o seu sucesor, Ricardo Montecchi, que non deixa de mencionar un aspecto determinante a estes efectos como é o do financiamento. Cadarso soubo aproveitar a súa posición política como deputado e mesmo como ministro do ramo impectore para actualizar os orzamentos composteláns sen o que sería utópico abordar calquera programa de modernización efectiva. Destaca Montecchi no seu predecesor o éxito de haber conseguido cuantiosos medios materiales para que la Universidad de Santiago, lamentablemente olvidada por los poderes públicos, pueda realizar con eficacia su trascendental misión. Como froito dos seus desvelos, a pouco da súa morte, o novo reitor pode afirmar que, gracias al esfuerzo inteligente de Cadarso, la Universidad ha elevado de modo notorio su nivel medio científico e contaba xa con un equipo de hombres preparados en todas las ramas del saber, quizá poco conocidos de la masa popular, porque rehuyen la ingenua tarea de concertar elogios periodísticos. Precisamente o mesmo ano de 1930 en que Alejandro Rodríguez Cadarso substitúe a Blanco Rivero na reitoría compostelá, José Ortega y Gasset publicaba o seu famoso opúsculo titulado xustamente Misión de la Universidad. Nel, o filósofo concreta en 3, como é ben coñecido, as funcións da institución universitaria e a modernidade das súas formulacións radica na armonía e o equilibrio que propón a este respecto. Para Ortega, certamente, amén de ensinar as profesións e da investigación científica e a formación dos novos científicos, a universidade non pode esquecer a transmisión da cultura, entendendo como cultura, di Ortega, nunha terminoloxía moi súa,
el sistema vital de ideas en cada tiempo. Este último obxectivo parecíalle inexcusável para o desenvolvemento cabal da sociedade e o bo goberno da República. Aproveito esta tribuna para insistir en que agora, cando se fala das funcións das universidades, repítese unha tríada na que, sin embargo, a transmisión da cultura desaparece en favor da transferencia do coñecemento e a emprendeduría. Eu logo clamando no deserto desde hai anos para que admitamos, porque non, que non son 3, sino que son 4. Admitamos a transmisión do coñecemento, como non, pero non a costa dunha dimensión de promoción cultural que sigue sendo fundamental. Alejandro Rodríguez Cadarso participa destas mesmas ideas e, en particular, sendo un recoñecido científico, alenta un pulo cultural non menor que o do propio Ortega. A parte de que o seu interese pola cultura do país o aupara ata unha cadeira da Real Academia Galega, para a que preparaba un discurso de ingreso sobre o Conde de Traba, destaca tamén por caso o seu vencellamento activo co movemento republicano e institucionista das chamadas misiones pedagógicas. Xa en 1932, o reitor Cadarso, coa axuda dos inspectores de primeira ensinanza Manuel Díaz Rozas e Xerardo Álvarez Limeses, organizou ciclos de conferencias para fomentar a cultura popular en diversas vilas de Pontevedra e A Coruña. Esta actividade anticipou a misión pedagóxica que o padroado presidido por Manuel Bartolomé Cosío levou a cabo en Galicia entre agosto e decembro de 1934, a máis longa e cumprida de todas as que chegaría a realizar, na que tivo un especial protagonismo o misionero, eles chamábanse así, rianxeiro, Rafael Dieste, que en Malpica fixo a estrea dos monicreques do seu retablo de fantoches. O impulso dado por Cadarso para que este ambicioso programa cultural e educativo da República, que concitou os esforzos da xuventude máis creativa e comprometida do momento, callase de xeito especial en Galicia, tivo continuidade logo da súa morte. En 1935, unha misión dirixida por José Otero Espasandín volvería ao Pindo e pouco antes do comezo da Guerra Civil, a pintora luguesa Maruxa Mallo foi participante na misión desprazada a Ramirás en Ourense. E dentro deste contexto é no que ven Federico García Lorca con La Barraca a facer representacións teatrales en Santiago, e de onde veñen tamén os 6 poemas galegos, que é o libro galego, según as miñas noticias, máis editado de todos. Rodríguez Cadarso foi quen de programar un achegamento da Universidade de Santiago á realidade de Galicia nunca antes abordado con tanta decisión e tan nidias ideas. Non esqueceu tamén un aspecto trascendental que fala do rigor das súas formulacións, o financiamento universitario. Hai a este respecto un documento de validez extraordinaria, a súa intervención parlamentar no debate orzamental relacionado co Ministerio de Instrucción Pública que tivo lugar nas Cortes o 23 de marzo de 1932, reproducido baixo o título La Universidad de Santiago e el Parlamento no xornal El Eco de Santiago. Presenta ali o segundo dos seus proxectos fundamentais, tan vencellado co principio da pertinencia de que falamos como da residencia de estudiantes o estaba co de calidade. Refírome este segundo proxecto ao Instituto de Estudos Regionais, que xa estaba poñendo en marcha con limitadísimos recursos propios en agarda do apoio ministerial. Expresamente, don Alejandro menciona a benemérita institución do Seminario de Estudos Galegos, nacida anos atrás para suplir a inexistencia na Universidade de Santiago de Compostela dun verdadeiro traballo de investigación axeitado á realidade do país. O reitor non dubida en calificar o seminario como institución fraterna, sostida polo esforzo de profesores universitarios extramuros da universidade. O Instituto de Estudos Regionais nacía con vontade de colaboración co seminario, pero tamén, por caso,
coa misión biolóxica creada en Galicia pola Junta de Ampliación de Estudios. Porque na idea de Cadarso está erixir un centro de investigación auténticamente interdisciplinar, como o era o Seminario de Estudos Galegos, templo do que os gregos denominaban polimatía, a sabiduría que abarca coñecementos diversos. Pensa xa que logo en traballar con rigor científico sobre a lingua, a literatura, porque claro, aquí evidentemente un científico experimental, un médico, un químico, un farmacéutico, un matemático, no que investiga está facendo algo do que Galicia vai beneficiarse, como o resto do mundo. Pero no ámbito das ciencias sociais e das humanidades sí que é necesaria unha perspectiva máis axeitada a contorna, porque os elementos cos que se traballa non teñen esa validez universal e ecuménica que ten a ciencia pura, a ciencia matemática ou a ciencia exacta. Por iso, Cadarso, que era anatómico, pensa en traballar con rigor científico sobre lingua, literatura e arqueoloxía de Galicia, pero tamén sobre hidroloxía, porque, decía, Galicia é riquísima en manantiales mineromedicinales, en xeoquímica e en fitopatoloxía, para o que contará axiña con colaboradores tan ilustres como Luis Iglesias e Isidro Parga Pondal. Tamén, lóxicamente, contará con Risco, con Filgueira Valverde ou don Ramón Otero Pedrallo, que na súa condición de parlamentario do Partido Galeguista, na famosa interpelación ao goberno verbo dos problemas do noso país, facía unha xenerosa louvanza dos esforzos do reitor para dotar a aquella universidade de recursos modernos, dicía Otero Pedrallo. Cadarso non era nacionalista, non militaba nas ringleiras do Partido Galeguista como Otero Pedrallo, senón daquela nas da Organización Republicana Galega de Casares Quiroga. De feito, no seu discurso parlamentar, solicita o apoio orzamentario do Ministerio e da Cámara para os seus proxectos, argumentando que esta obra habrá de redundar non solamente en beneficio de la cultura del país, sino también de su economía. Y servir a la cultura y a la economía de Galicia es, señores, servir también a España. Esa política decidida a prol da pertinencia da Universidade de Santiago de Compostela en relación coa realidade de Galicia foi doadamente percibida e valorada, non obstante, polos propios nacionalistas. E así, a necrolóxica que publica A Nosa Terra o define deste xeito. Reitor da Universidade Galega, consagrou a ela todos os esforzos, introducindo nas súas aulas sentires e reformas que ata o momento ficaran alonxadas do corazón do noso primeiro centro docente. O que hai ali feito a prol da cultura autóctona, aunque en moi pequena medida, debe selle a él. E Antón Vilar Ponte, nun artigo semellante publicado na Voz de Galicia, non é menos expresivo. Nadie, cual nuestro Alejandro, llegó a la Universidad Gallega a una altura envidiable y ejemplar. Nadie como él supo desbrozarnos un camino recto y seguro para el rápido encauce de los afanes liberadores del galleguismo. Los afanes liberadores del galleguismo. Hay con todo un aspecto de ese labor pertinente de Cadarso que me gustaría suliñar. Se unha universidade chega a identificarse positivamente cos ancellos e demandas da sociedade a que se debe, lóxico é que esta provea os recursos económicos necesarios para o cumprimento cabal dos obxectivos propostos. No caso das universidades públicas europeas, modelo tan distinto a estes efectos das súas homólogas norteamericanas, ditos recursos veñen maioritariamente dos orzamentos estatais, así durante a Segunda República Española, agora proceden dos orzamentos autonómicos, pero non abonda con isto. Teño moi clara a convicción de que o dinamismo dunha universidade verdadeiramente pertinente sempre imporá empresas que deixan obsoleto axiña o financiamento básico ou incondicionado. A única saída, dado que o noso modelo non prevé
que os custes reais da docencia universitaria repercutan sobre os estudantes, está na captación de recursos externos, nos que a sociedade civil, as empresas e as administracións non directamente responsáveis dos orzamentos educativos teñen que participar na medida en que recoñezan o rendimento pertinente da labor universitaria. Velaí un dos rasgos máis fondamente modernizadores da reitoría de Cadarso. El foi todo un mestre no que modernamente demos en denominar co termo inglés lobbying, facer lobby. É sorprendente, por exemplo, a idea que Cadarso tiña dos ligames dos exalumnos coa súa alma mater despois de ter abandonado o seu recinto nunha liña que xa era común nos Estados Unidos e quizáis tamén en Oxford e en Cambridge, pero non entre nós. No seu discurso que xa comentei do 28 de xullo de 1930 define como universidade non solamente os que trabajan bajo su techo, senón cuantos se han formado en sus aulas, vivan en el campo, en la ciudad, en la patria o lejos de ella. Por iso concibe a asociación de antigos alumnos como un elemento activo en la vida universitaria, disposto a prestar su ayuda moral y económica a la obra universitaria como un factor inexcusable de pertinencia, el instrumento de trabazón de Galicia con nuestra alma mater, llevando a aldeas, villas y ciudades no por la virtud de otra influencia que la noble de la persuasión, el sentimiento de la necesidad de mantener la perennidad de las asistencias económicas ya acordadas o procurar su creación si no lo estuviesen. É amplamente recoñecida a tarefa inxente que o reitor fixo como lobista para sustentar financieiramente o proxecto da residencia, para conseguir, como suliña Montequi o seu sucesor, que corporaciones e particulares gallegos de España e ultramar se sumasen con entusiasmo. Montequi recorda que o seu titánico esfuerzo deu como froito la suscripción de casi todos los convocados, pero moi nese tradicional papel dos reitores como frades mendicantes, lamenta que las suscripciones anuales de diputaciones y ayuntamientos comprometidas ante el contagioso fervor de Cadarso y pagadas al principio con puntualidad han ido poco a poco incumpliéndose. Contagioso fervor que compromete incluso os estudantes da FUE, que organizan un baile de gala para colleitar fondos para a residencia na primavera de 1931, no limiar da proclamación da República, con razoável éxito económico, 756 pesetas que entregan o reitor. Finalmente, compre mencionar aquí o terceiro gran proxecto de Cadarso. Trátase do máis decidido e operativo empeño de internacionalización da Universidade Compostelán, en termos quizáis limitados, pero non por iso menos precursores dunha idea de modernidade homologável hoxendía. Refírome á creación do Instituto de Estudos Portugueses, que o reitor leva á Xunta de Goberno a pouco de comezar o seu mandato. Constituía, non obstante, unha bella arela de Cadarso, como se pode comprobar no discurso por el pronunciado en 1925 na solemne sesión de clausura das xornadas médicas na cidade da Coruña o día seguinte da inauguración da nova sede da Facultade de Medicina na Rúa de San Francisco. Xunto a un rendido homenaxe aos médicos rurais, apóstolos da pertinencia universitaria polo seu exercicio profesional ao longo da terra, o nivel desta magnífica peza oratoria non é outro que a cooperación luso-española, que tiña en Galicia un significado especial que Cadarso non deixa de alicerzar en aspectos de lingua e cultura. Ben é certo, non obstante, que o seu vencellamento con Portugal nace dunha fonte marcadamente científica. Os seus contactos académicos coas facultades de Medicina de Porto e Lisboa viñan de moi atrás. De feito, unha soada intervención súa sobre el método radiográfico en las investigaciones sobre topografía cráneo-encefálica foi unha das meirandes conferencias pronunciadas co gallo do centenario da Regia Escola de Cirurxía
lisboeta o 19 de decembro de 1925. É lóxico que así fose, que no cerne do sentimento de internacionalización de Cadarso estivese o seu propio currículo, pois os científicos, e nomeadamente os médicos, estaban xa afeitos a unha mobilidade na súa etapa formativa e logo tamén na actualización da súa actividade profesional, que non era tan común noutras áreas de coñecemento. Anos despois, xa reitor, Cadarso compromete a súa xunta de goberno nesta iniciativa internacionalizadora e no discurso do 28 de xullo dese mesmo ano interpela, di, a los antiguos alumnos que por su valía llegaron a ocupar puestos preeminentes en la gobernación del Estado para que, cando se tercie, apoyen con todo interés que merecen las causas justas, la concesión del crédito preciso para servir a este propósito de la Universidad de Santiago. Propósito que esmorece con Montequi e ten paradoxalmente un resurdimento logo da Guerra Civil por mor da conveniencia política do chamado Pacto Ibérico. Diríase que un só instituto non é tanto como para falar de pulo internacionalizador, mas se somos capaces de contextualizar a iniciativa, apreciaremos o seu significado. Canto podería esperarse neste eido dun persoeiro como Cadarso se non mediase a súa morte prematura? De feito, el chegou a lanzar tamén a proposta dun Instituto de Estudios Americanos que contaría cando menos coa Biblioteca América, xermolo do que en algún momento se soñara como berce dunha Universidade Libre Iberoamericana en Compostela. A súa vontade e sensibilidade ao respecto non é dubidosa se pensamos que a él correspondeulle a si mesmo a iniciativa dun instituto de idiomas aberto á ensinanza do alemán, do francés e do inglés e das linguas clásicas cando na Facultade de Filosofía e Letras soamente se cursaban estudios de historia. Consonte coa visión harmónica do que Lord Snow daría máis tarde en chamar as dúas culturas, o primeiro profesor desprazado a Compostela por designación do Ministerio Luso de Instrucción Pública foi o historiador da literatura Hernani Sidade, que pronunciou a súa conferencia inicial presentada polo propio reitor Cadarso o luns 20 de abril de 1931, días despois da proclamación da Segunda República. O seu ronsel humanístico foi seguido por outras figuras tan destacadas como Antonio Sergio, Jaime Cortesán, Fidelino de Figueiredo ou Joaquín de Carballo. Pero tamén ficaron programadas actividades científico-médicas, como as realizadas en 1934, un curso sobre anatomía experimental cos profesores Hernani Monteiro, Álvaro Rodríguez, Sousa Pereiro e Roberto Carballo, e o seminario dirixido polo cirurxán Egas Moniz, futuro Nobel de Medicina. Que a intención do reitor Cadarso era ampliar a mobilidade de profesores cara aos estudiantes é constatável a partir da súa viaxe a Porto xunto cos doutores Novo Campelo e Villar Iglesias para programar o intercambio de universitarios portuenses e composteláns. Tamén querería desbotar o erro de perspectiva que nos levaría a ver neste reitor unha figura providencial, unha sorte de visionario que ex tabula rasa deseñase un programa insólito para a Minerva Compostelán que a morte prematura non lle deixaría realizar e a xenreira da Guerra Civil aínda faría máis utópica. Alejandro Rodríguez Cadarso, moi polo contrario, é un produto dunha universidade histórica que, como todas, viviu momentos de esplendor e momentos de negra sombra, pero que, cando menos, desde os esforzos cientifistas e positivistas do século XIX, teimaba por atopar un lugar ao sol da ciencia e da investigación, consagrados como alicerces académicos por Humboldt en Berlín. Non estaba só, acompañábanlle colegas como xa mencionados Novoa Santos ou Pérez Bustamante, políticos como Montero Ríos e a opinión pública expresada nos xornais progresistas da época e tamén o estímulo dunha sociedade civil a que Cadarso axiña recorrería e a vanguarda do movimento estudiantil que, en certo modo, o aupou ata a reitoría cando a crise de 1930.
Neste orden de cousas, é moi interesante unha entrevista que o profesor do Instituto da súa vila natal, a de Cadarso, Noia, Álvaro de las Casas, lle fai en 1932 na revista Nós. Demanda ali Cadarso, amén da súa teima pola residencia como instrumento para a educación integral de calidade dos estudantes, a restauración do doutoramento que lles fora retirado ás universidades de provincias cando o chamado Plan Pidal de 1845. Solicita tamén un maior apoio económico do Estado e a dotación de persoal de administración e servizos complementario dos históricos vedeis. Unha participación máis activa dos estudantes na vida institucional a sí mesmo. E aporta dous aspectos que teñen que ver co segundo principio de UNESCO, a pertinencia. Refírome ás respostas que lle dá Cadarso de las Casas no sentido de que os antigos alumnos poden contribuir alongando a universidade e que a galeguización da USC pasa polo coñecemento da nosa realidade para o que compría dotar cátedras de Historia, Economía, Literatura, Xeografía, etc. de Galicia. Fala aquí o reitor en nome dun significativo espectro do país, decidido a aproveitar todas as potencialidades que eran moitas da nosa histórica alma mater a prol dun desenvolvemento científico, económico, cultural e social que naqueles intres se sentía maioritariamente posible na efervescencia dun novo réximen político cheo de promesas e de esperanzas. No discurso eminente que Rodríguez Cadarso pronunciara o día de la Universidade de 1930, afirma acesamente o seu compromiso de ayudarla, servirla e engrandecerla, no intento de que tenga máis amplios desenvolvimientos e súa actuación irradie hacia horizontes máis lejanos. E conclúe o seu argumento e a súa promesa con outra media expresión de aquel porvirismo, daquela nostalgia do porvir que formulara Fernando Pessoa. Para ello, ante la grandeza pasada que debe producirnos noble orgullo, no nos detengamos en demasía, lo preciso no más para que sintiendo el acicate del estímulo y la virtud de la ejemplaridad podamos edificar un presente que prepare el futuro grandioso que constituye nuestro ideal. Non pretendín deseñar un resumo de todos os logros do reitor Rodríguez Cadarso, senón traer a consideración aqueles datos que poden servir para confirmar o carácter de don Alejandro como o primeiro reitor modernizador da USC, cunha visión de futuro que incluso hoxe, desde a nosa posmodernidade de comezos de século e de milenio, apreciamos en todo o que vale a vez que acreditamos a súa vixencia. Gracias.